Pero a quen temos aquí? Adrián Iglesias, Irene Fernández, a parella de actualidade audiovisual. Que tal estades, chicos? Hola, moi boas. Que guapos Hola. estades. Home, es que despois de recuperarnos da enfermidade, É verdade, en comparación é verdade. como estábamos a semana pasada, Mellor, pois... non? Sí, un poquinho mellor está. Un poquinho A mellor. verdade é que sí. Bueno, tiveches tempo para ver películas, non? Enferma. Iso é verdade, terminei Tempo un par de de series. En serio, cales? Sí, terminei Sabrina Sí? Sabrina. e avancei con... Ai, A de como defender un asesino. como defender un E que asesino, tal? terminei a Verdade. primeira temporada. Ben. Moi ben, moi Home, ben. esa serie mola moitísimo. Recomendas, non? Recomendadísima. Sí, al menos a primeira temporada, a ver que tal sigue. Pero bueno, comenzamos que temos 6 películas para esta... 6 películas, wow. Alá. Para este 6 de decembro tenemos 3 películas. Tres. Bueno, Ponte. Así que temos tempo de sobra, dineiro non sí. sei, pero bueno. Un Tempo día sí. cada unha e veña. Diñeiro non tanto. Uf. E bueno, comenzamos co remake de Suspiria, dirixida por Luca Guadagnino. Es un remake de una película de 1977 que estará protagonizada por Dakota Johnson, actriz de 50 sombras de Grey, no papel dunha bailarina que ingresa nunha prestixiosa academia de danza alemana ata que comenzan a aflorar un misterio maligno oculto nese lugar. Misterio, Anda. misterio. Non sei se coñecedes a versión No, original. non coñecía. É unha película así como serie B, Sí, un cun rollo pouco de rara, terror, un a pouco verdade. peculiar. É peculiar, pero bueno, esta cunha protagonista Pero- máis, cunha cara máis coñecida. Tiña, Gota. en plan, era pouco coñecida, pero a xente que a coñece soe gustarlle moito, Moito. entonces tiña como hai uns seguidores. Pero Fieles. é unha peli de terror, entón. Sí, é terror. Anda. Terror, Uf, terror. non é Terror, para terror. min, entón. Pero de que ano era a primeira? Do 77. 77. Que guai, que interesante. A ver que Que pasa. máis? E logo xa para toda a familia temos Ralph Rompe Internet, dirixida por Rich Moore e Phil Johnson. É unha secuela directa da súa predecesora onde o noso protagonista debe abandonar o mundo dos videoxogos en busca dunha peza de reposto para xogar ras o videoxogo do que é Vanellope, atravesando ao mundo de Internet para tocar centos e centos de referencias da cultura pop, xa máis das que tiña, Que guai. desde vin a personaxes de primeira. todo Disney. A mí gustoume bastante. Gustou? Sí, a mí sí, Non por que a min. non? Sí. É interesante. Non a Para pasar o rato, tampouco Sí, pido é ben moito. chula. O máis bonito que ten son eso, todas as referencias a Total. personaxes. Sí, home, Total. Internet volvuse loco con todas as escenas das Co tema princesas das Disney. princesas, eso é importante. Twitter volveuse, madre mía. Princesas Entón, claro. feministas, non, feministas non, pero é como un toque así as princesas xa de cunha visión do 2000, Claro, sabes? claro, como Sí. que aproveitaron para un pouco facer isto de, ai, está en internet e mira como están en internet Claro. as cousas, sabes? O problema Máis era modernas. a de Brave, como Sí. se chama. Ah, sí. Que na versión original fala como irlandesa, Sí, ela. fala aí Entón ten cun un acento moi pechado gaélico, Eh, non se lle entende nada, claro. e fan a gracia. E na versión española Sí. non fai gracia. Puxeron Pero eso pasa moitas veces. Eu quería que fose non a tiña escoitado. podía ser de Murcia, galega, Sí. sabes? Algo así, tipo así que estaría genial, pero Pasa nada. en moitas escenas. Hai unha en Toy Story na que Buzz É está verdade. dando un discurso, na versión americana aparece a bandera americana de fondo, e no resto aparece como unha bola do mundo. Exacto. Bueno, claro, un como pouco, que xa. E cando falan andaluz na terceira. Claro, sí. Ai, me acuerdo. Que bo. En la original Esto- habla en españolilla. Claro. Desexando ver Toy Story 4. A ver que Uf, pasa. que medo. Pero bueno, por agora, o último estreno que temos é o remake de Robin Hood. Unha vez máis dirixida por Otto Bancroft, volve a mítica lenda, esta vez da man de Taron Egerton, que é o Kingsman. actor principal O de actor Kingsman, principal. para loitar en contra da coroa británica en favor dos máis desfavorecidos. Qué bonito. Por Cristina- enésima vez a mesma historia, e a ver que pasa. Cristina é fan de Kingsman. de Kingsman. A primeira A que mí vi. encanta. É super chula. O sea, a segunda non a vin, Está moi ben, moi, Pero moi a ben. primeira é super guai. De A que segunda tamén falades? está moi Unha ben. De película? Kingsman. Sí. Anda. É a Está saga moi esta guai. de espías, pero máis Ingleses, moderniña, tal, co ingleses. paraguas. Non leva un paraguas. Sí, sí. Guau, Está está moi moi, ben. moi Madre ben. mía, vale. Pero Teño bueno, que ver. Tes que que temos vela. outras novedades, chicos. Que Contanos. canta o povo a súa canción e nada o pode detener. Temos xa o trailer da nova serie da BBC, que son os mesmos directores de Sherlock e de Doctor Who, que van a facer unha serie dos Miserables. A obra en taller de que Víctor veréis. Hugo terá unha nova adaptación para a pequena pantalla e xa podemos ver o trailer. Xa temos as primeiras imaxes. Vos estades familiarizados con a historia? Eu ou- vin a película de Hugh Jackman, Sí. Eddie Redmayne, como se diga. Bueno,
Non son moi fan de Dos Miserables, Ai, a min costoume. É tamén que, un é que pouco. vino o musical antes de ver a película, logo Mm. sacaron a película e o musical sí que me chegou bastante, pero bueno, é un formato diferente. Gustouche Claro. máis que a Sempre película en sí. certo. Sí. Que Xa. a actuación en directo, obviamente, pois vai ser Gana. 1000 veces mellor. Claro. E aparte os cantantes que teñen son unha brutalidade. Non é que Buah. Hugh Jackman non cante ben, porque canta... Guai, moi ben. Canta moi, moi, moi entón, ben. é a súa voz. Sí, sí, sí. Sí, sí. Claro. me dis? Grau Showman tamén. Tamén canta él. É que non me vin o Canta Gran moi O ben. sea, Showman. de Lobezno a Cantezno. Quedome E tires con fan o dos Lobezno. Miserables. Sí, a mí gusta moito, a verdade. Tanto a Qué guai. película, a ver, quédame pendente ver o musical. Ujú. un A ver día que destes. pasa. Que máis, que máis? E logo temos a careira calos Óscar, que nesta gouso anuncios a nova categoría para este ano 2019, que é a de mellor película popular, onde se buscaba como un oco para todas estas pelis de Marvel, tipo blockbuster, que a lo mellor nos Óscar, que se aprecia máis outro tipo de valores, pois, para que te vieran un oquiño, e a xente ya queda moi pouquiño para que digan os nominados, e a xente se está dicindo quen quere que aparezca denominada, e temos, entre mellor película, temos Green Book, que é unha película británica, a favorita, que esta película da protagonista de La La Land, sobre... De Emma Stone? Sí, sobre as dúas criadas da reina da coroa británica, Sí. que ganou bastantes premios de cine independiente británica, a ver qué tal. Ha nacido una estrella, que están nominados os dos actores principales, e Bradley Cooper tamén a mellor director, Bohemian Rhapsody a actor principal, Que o fixo... Ryan Gosling por First Man, este home que vai a First luna. Man, sí. Toni Collette. Sí, por Hereditary, que esta película de terror moi Sí. peculiar, pero que, bueno, fai unha gran actuación. Así que a ver que pasa cando digan os nominados. A ver, están aí os nomes. Ti tedes algunha Xa xa veremos. preferencia ou algo? Uf, yo teño moitas dudas do que va a aparecer neste É ano. que este ano é moi diverso, Como moi gañe difuso. Lady Non hai Gaga? ningunha que diga... Imagínate que Flipo. Lady Gaga mellor ao Buah, Oscar a mellor. flipo. Non ten Flipo. un Emmy. Non, que ten Lady Gaga? Moitas cousas, pero un Oscar un non. premio, Un pero- Oscar non o Sí, ten. algún- Pero algo ten de... Algo en plan... Por actuar nalgunha serie ou peli, gañou. Ujú. Así que Sí, o mellor a non ver é que pasa. tan raro Bueno, que gane o Oscar. En os videoxogos que temos, Adrián. Veña, pasamos agora as estreas e novas en videoxogos. Para esta primeira semana, pois, como imos ter máis tempo libre, chegan aí as navidades, Eso. imos estar coa familia, cos amigos no sofá. Comezamos coa que seguramente será a estrea destas navidades para Nintendo Switch, que non é outro que nada máis e nada menos que o Super Smash Bros. Ultimate. Que para as que non coñezan a saga... Vale. Di Cristina, dime que vale. Trátase do xogo de peleas por excelencia de Nintendo, no que todos, e recalco isto de todos, eles mesmo o recalcan, todos os personaxes de Nintendo veránse enfrentados uns a outros en increíbles combates de ata 8 xogadores. Que guai. Poderemos ver a Mario loitando Anda. contra Pikachu, por exemplo, a Zelda esmagando a Donkey Kong, a Peach e Bowser, o aldeano de Animal Crossing. Un E o total Castor? de... Ou era Topo, O Topo? topo, está tamén, é un axudante no xogo de Tía, peleas. todos, Sí, todos. xa o dío, nome, Todos. Flipo. Un total de máis de 70 personaxes xogables e 200 e pico mil axudantes para zouparnos cos amigos no sofá de casa e pasar as mellores tardes en compañía. Que chulada. Nunca Aí, había sobre xogado a un Smash. Non? Eu a Eu verdade é que é tampouco. un xogo super divertido, recomendo moito. Sí. E máis se xogastes algún xogo de Nintendo algunha vez, sempre dicides, "Ai, pois eu collo a Mario". Sempre sai un Smash para cada consola e sempre a xente queixaba de falta este personaxe, falta Exacto. outro, falta tal. Este é como Ah. Ultimate, xa como deixando caer que non vai ser o último en moito tempo, dicindo Dicindo, todos mira. están aquí, por favor, non me Que deixademe en chulada. Podedes paz. coller a quen queirades. Teñe todas as canciones de todos os anteriores xogos, de hecho, din que podes usalo ata como MP3, Sí, ten está moi un ben. porrón de escenarios tamén. De verdade, Ah. un montón de mapas. É moi completo, a verdade é que... E que recomendadísimo. máis hai? Seguimos pasando cunha nova ben interesante que resulta que o creador o creador da saga de videoxogos Assassin's Creed, creador do primeiro título, só o primeiro, Sí. Patrice Destiles, está traballando unha nova idea para un xogo moi curiosa da que poderíamos saber máis nos próximos Video Games Awards. Esta gala tipo Oscar que xa faláramos nalgún Xa programa falamos anterior. dela, sí. E resulta que a súa idea ten o nome de Ancestors, de Humankind Odyssey. Buah. Que en galego Que ben vería che sendo quedou. como os ancestros a Odisea da Humanidade. Un xogo de aventura e supervivencia en terceira persoa no que controlaremos a nada máis e nada menos que os nosos ancestros, os primeiros primates na Terra. Ben curioso, pareceume. Interesante. Como Odisea no espacio. Sí, loitando pola supervivencia nun peligroso entorno da sabana africana, con mapas enormes,
grandes cousas promete, a verdade. A mí me parece moi interesante, sobre todo pola premisa esta de manexar os primates, os Claro. nosos, non sei, a ver que tal está. Algo innovador, non todo pode ser o exército e loita. Sí, a verdade Tendremos que- aí moi palante no tempo, pero para atrás nunca. Exacto, non é un sabemos xoguiño ir. que vai contar con moi pouco presuposto porque é totalmente independiente, pero iso sí, promete moito e a verdade é que a ver que tal sabe. Pois xa veremos, o temos que descargar todos, xogar E e logo veña, facer unhas partidiñas. Cando xogues algún xogo novo, Facendo aí tes o que mono. dicilo e tes que dar a toda a Literalmente. review Xogamos sobre aquí os todos ao xogos. Smash. Por que é non? verdade, podíamos. Por que non? Eu digo que sí. Un día o traemos e veña, botamos Pois unha veña. partida. Temos que cortar aquí. Estou Aquí se triste, ve que sinto, sempre dá Adrián, de pena. verdade. Chicos, graciñas por todo, polas vosas Gracias. aportacións Vamos. tan guais. Foi un Hasta placer, logo. como sempre. Vémonos. Chao. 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 Así que suma,